Bos días, hoxe 9 de xaneiro de 2026 vamos a proceder a abrir os buzós do sorteo Peto dos Desexos 2025. Lembrade que poden participar todas as persoas que compren en Allariz e o período que había para consumir era do 5 de decembro de 2025 ao 6 de xaneiro de 2026, ambos incluídos. Os nosos compañeiros, por favor, si podedes, que hai moitísimas papeletas, e vamos a introducirlos nesta caixa, remeseremos o que poidamos e faremos o sorteo. Vou avanzar, vamos a facer o sorteo. Entre todas as papeletas serán 2 premios de 250 euros e 5 premios de 100 euros. Acabamos de validar un buzón, ahora vamos a validar outro buzón. Cabaleiro. Ainda quedan dentro. Está ben? Vale, pois, como vos decía, imos a proceder ao sorteo, non hai papeletas, ninguna. Bueno, vamos a intentar remexer un pouquiño. Explicábamos que o sorteo Peto dos Desexos realízase con todas as compras que se fai no comercio local, comercio e hostelería local de Allariz, dende o 5 de decembro de 2025 ao 6 de xaneiro de 2026. Cada persoa que quere participar tiña que facer unha compra mínima de 30 euros, non ten por que ser no mesmo vale, poden ser varios vales, o cual significa que temos que facer suma para ver se supera o umbral dos 30 euros e grapalo con estas boletas que fixemos, ben chulas, por cierto, ese verde piñeiro, e cos seus datos, vale? Iso é o que temos que testar, que están en data, que son comercio local e que pasan o umbral dos 30 euros. Damos unha remesida, María? Venga, tía, axúdame porque esta caixa hai que ter as patiñas grandes. Bernardo, ti nos podes axudar, que tes as perniñas bastante máis grandes, si non te importa. Si queredes quitamos isto. Pois tamén. Gracias, alguén... Sempre é importante que alguén pense, gracias. Sempre hai unhos debuxos ben chulos, Este non é sorteo, é unha carta aos Reis Magos e é ben bonita, vale? Por protección de datos non vos vamos a ensinar porque ten datos, pero é ben chula. Bueno, imos alá. Toca o papel de Mau Inocente. Vamos a sacar, primeiramente, os dous premios de 250 euros,
logo chamarémolos por teléfono, sacamos os suplentes dos de 12,50, os titulares damos vos os números e os suplentes non, os nomes, vale? Sigo remexendo, bueno, collo un, o azar. Temos boleta, con datos, vamos a comprobar, a compra foi feita o 23 do 12, vale, perfecto, e importa máis de 30 euros, perfecto. Primeiro premio de 250 euros para Marisol Valencia Conde. Aquí a tecnoloxía, co Exposit, para que non se nos perdan. Segundo premio de 250 euros. Ahora damos unha remexida, vou por aquí, caramba, cuantos papeles. Outra carta dos Reyes Magos estou vendo. E agora, mirando infinito, como lle decimos os nenos, collo unha. Vale. Temos boleta. Caramba, esta non se escapaba, que a veces un risco. Vale. Ten datos. Que? Espera, si, ainda non mirei a factura. Non. Primeiro miro se hai datos. Se non hai datos, por moita factura, se non temos a quen darlle o premio. Este non se perdía, solo por as grapas que tiña. Sí. Vale, comercio local, sí. E a data é, sí, 31 de decembro, e o importe 35,90. Vale, pois segundo premio de 250 euros para Camino Linares Rivas. Pode ser Linares, sí. É que non comprendo moi ben, pero como temos o seu DNI e o seu teléfono, segundo premio, vale? Vou a sacar dous suplentes para eses dous premios e non vou a decir os nomes, de acordo? Vamos a por o primeiro suplente. Deixo este meu papel aí, para facer todos teñan as mesmas oportunidades. Por favor, que se me fugou un. Vale, primeiro suplente. Vemos, si, comprou un Allariz, gastou máis de... Non gastou máis de 30 euros, o sinto. Poño aí, ese non é válido, vale? Vou a por outro. Vale. Cantos eran? 30 euros. Tampouco. Vale. Pois hai que lerse. Hai que ler as bases, importante. Lembrade que non tiña por que ser o ticket de 30 euros, pero este non, o sinto, ese non ten papel. A veces pasan esas cousas. Vale, temos ticket. O ticket é de máis de 30 euros. Aquí en Allariz, o 5 do 12, perfecto. E temos datos. Primeira suplente de 250 euros. Vamos por o segundo suplente. E ahora vou por esta esquina. Vale. Importe total... 6, como que sí? Estou. A suma, sí. Este de aquí, a date de plazo, este de aquí e a date de plazo. E temos datos. Vale. Segunda suplente, se fora necesario, de 250 euros. Ahora temos que quitar 5 vales de 100. Vale. Pois vamos alá. Ahora vou por este lado, vale? Ben, importe superior. ¿Dónde está o plazo? O sea, ¿dónde está? Por favor, axúdame. Aquí, sí, data, tal. Vale, e perfecto. Primeiro é para Marta Varela Pérez. Primeiro de 100 euros. Aquí abaixo. Vou coller un de aquí abaixo, a ver. Este tampouco se perdía, Vamos alá.
Si supera os 30 euros, está en plazo porque do 4 de xaneiro, é comercio local, e temos datos. Segundo premio, Laura Domínguez Sotelo. Vamos a por o terceiro. Ahora vou a este lado de aquí, un que hai aquí abaixo, vale, sí, 15 máis 20, 15 máis 15, 30, perfecto, plazos, sí, o 3 de xaneiro e o 3 de xaneiro, comercio local e comercio local. Almudena Rodríguez Lago, vale, este é o terceiro, vale, quédame dous. E agora un de arriba, que sempre vou abaixo. Ben, supera o importe. Estamos en plazo, 28 de decembro, comercio local e Iciar Ordóñez López, cuarto. Quédanos un de 100 euros. Tachán, uy, se me acaba de fugar. Mete aí. Bueno. Feito. Vale, importe, período 20 de decembro, comercio local, e o quinto é para Valentín García Álvarez. Sí? Vale, ahora temos que sacar 5 suplentes que non decimos nome, si necesitáramos... Pois si que non o teléfono. Vale, vou, saco un... Espera, vamos a mirar que cumple todo. Miraste? Vale. Por aquí. Uy. No, Harry Potter non pode ser. Parece un... Cumple. 2. Importe. ¿Dónde está? Plazo, sí, vale. Y datos. 3. Quedan los 2. Sí, plazo, comercio local e importe. Espera, si temos datos, sí. 4, quédanos 1. Bueno, pues vamos a ver. Recordemos que estes son suplentes, pero a veces o que pasa é que non tirei algún, non? Bueno, pues vai o último. Ostra, que susto, pensei que era o mesmo nome. Digo, casualidades da vida. Vale, importe... Data, ¿dónde tenía data? ¿Dónde está data, María, por favor? Ah, sí, data. Qué susto. Data e datos de todos. Ben, pois aquí remata un pouco o sorteo. Lembrar que quitamos 2 vales de 250 euros e 5 de 100, máis os suplentes. Agora procederemos a chamalos. Se as persoas titulares non nos collen o teléfono, pasamos os suplentes. Nada, un ano máis, grazas por participar, non sei se... Sí, bueno, agradecer a todo o mundo que participou no Petos de Sexos e que confiou no comercio local este ano en Allariz. Nada, lembrar que as persoas premiadas terán a posibilidade de canxear eses premios ata o 31 de marzo, vale? Nada máis.